Boas tardes, sí. Agora. Boas tardes, graciñas por asistir a este primeiro coloquio do FIGWEU 2024 con algún dos cineastas da sección GZ00. Vou a comenzar eu facendo algunhas preguntas para abrir un pouco o debate e irei progresivamente por cada unha das curtas en orden de proxección e despois vos cederemos a palabra para que puidades preguntarles calquer cousa ou compartir as vosas impresións. Así que vou a empezar primeiro con Andrea, directora de Calabucú, a primeira das curtas, o documental. E quería preguntarse un pouco pola orixe do proxecto, como chegades a ese lugar, a esa comunidade, que destaca, bueno, especialmente destaca pola extraordinaria organización desa comunidade de mulleres. Chama moito a atención pois o do banco de microcréditos, non? Entonces non sei se está aí ou onde está o orixe do proxecto. Bueno, boas tardes. Non sei se estou así, o sea, é que foi unha rodaxe bastante peculiar, porque realmente, como vos dicía nun primeiro momento, este proxecto nace dun seminario de comunicación social e cooperación internacional que ese ano colaborábamos cunha ONG que se chama Cineastas en Acción, ahora chamase Calabucú. Calabucú en diola significa muller. Bueno, eles estaban facendo esa transición e ahora mismo están acollendo a viaxeiras que colaboran coa ONG. Entonces, foi como unha pequena excusa esa colaboración de onde surge todo o proxecto. Realmente nos íbamos ali a axudar. O resultado foi xuntar a dúas xornalistas, unha cineasta e unha estudante de comunicación. Viñamos cunha idea clara que era coñecer como vivían as mulleres en aquela localidade, pasar o tempo máximo posible con elas, contar as súas historias. E nos atopamos un panorama que seguramente era completamente diferente ao que pensábamos que íbamos a topar, porque estábamos como nunha pequena burbuxa. Creo que a peza, nun primeiro intre, íbamos con moitas ganas de facer algo reivindicativo, moito máis, non sei, explosivo, por decirlo de alguna maneira, máis, sobre todo falando do tema do machismo. Íbamos con esa intención, porque creo que a peza non é tan reivindicativa, pode parecer, pero debaixo subyace moito de todo eso que se coece ali. Xa te digo, foi vivir con elas esa experiencia e aprender delas e ver que con tantas carencias que elas tiñan moito que enseñarnos a nós, e desde a nosa perspectiva privilexiada sempre os vemos como que somos nós quen temos que tender a man, quen lles temos que axudar a mellorar, e a veces olvídasenos a parte humana. E creo que, bueno, para nós facer esta peza foi devolverlles todo o que nos regalaron elas e o que nos enseñaron en esos 10 días que pasamos con elas. Bueno. Vale, pois en relación a ese digamos, xornalismo casi como arrancou como de guerrilla, ¿no? Podíamos denominalo. Entonces me chama a atención por unha banda a factura audiovisual que ten a película, que está moi lograda, moi cuidada. Entonces, con que medios contáchedes para cadar esa excelencia no resultado da imaxe, do son e todo o tratamento visual? O sea, as dúas cámaras que tiñamos, unha era da ONG, que eles fan moitos proxectos audiovisuais, e outra era dunha das compañeiras que é xornalista e que ela, bueno, fai prensa escrita, pero sobre todo traballa en audiovisual. A miña compañeira máis eu tiñamos as cámaras a nosa disposición e foi guerrilla total, o sea, foi salir, chegar. E ademais, cando chegamos foi unha locura, porque esa festa que vedes ao final foi onde aterrizamos. Nos chegamos e de repente había unha festa enorme e nos topamos con esas nenas que podían loitar. En un primeiro momento ese iba a ser o tema, porque nos chamou moitísimo a atención, empezamos a ler sobre o LAMB e foi como, ostras, que
que guai isto, non? Botamos 2 días esperando a ver se podían competir, cada día, como se iba retrasando a cousa, facíase tarde e había competicións de homes e non había maneira. E ao final, o último día, de casualidade, podemos collelas, pero ainda así, no transcurso de todo eso, coñecimos ao noso guía, contámoslle que queríamos eso, pois coñecer as mulleres de ali, ver como vivían, levounos á súa comunidade e o proxecto realmente naceu cando vimos o que había ali, cando pasamos tempo con elas. E o tema dos microcréditos é un proxecto que se leva facendo durante moitos anos en moitas ONGs en África. Para min foi o fío conductor cando chegamos ali e vimos o tema dos microcréditos, foi un consenso do resto do equipo, pero sí que foi como de aquí ten que nacer a historia, isto nos ten que guiar, e ao final, pues, bueno, creo que se transformou todo unha vez chegamos á sala de montaxe, e despois o que diz da calidade foi ter tempo para poder traballar en el. Foi un proceso complexo porque as miñas compañeiras estaban fora, unha estaba en París estudiando, a outra, xa vos digo, é xornalista, está pois hoxe o mellor en Alemania e mañán non sei. Tiñamos que comunicar, eu tuve a oportunidade de poder coller as miñas ideas e as ideas das miñas compañeiras e transformalas en esta peza. E ao final foi como facer un puzzle. Canto tempo estiveches? Pois isto rodámolo en outubro, a ver, tampouco tuvemos moitísimo, pero ese verán foi cando rematamos, vale. Sí. Pues, pero sí, para ser unha curta, ese longo tempo é o que lle dá ese pouso, sí, sí. E fai diferencia. E despois as colaboracións tamén, porque a música, por exemplo, fixo a Manu Ribeiro, eu traballei con ele en outros proxectos, ensinei a peza, e bueno, quixo colaborar con nós, é un grandísimo profesional, e bueno, todo eso pois dalle empaque tamén ao proxecto. Hai mil cousas que se poderían mellorar con medios, pero nos levamos 2 cámaras e un dron. Vale, en canto á planificación tamén o reflexionaba mentras miraba a película, me chamaba moito a atención as vestimentas de elas, que eran todas preciosas. Entonces, por un lado, pensaba, se puseron todas elas as súas mellores galas para salir na película, hubo unha planificación aí previa. Cuéntame como foi este traballo. Se houbo a ver, en África en xeral as mulleres gustalle moitísimo vestir ben e arranxarse, encantanlle os complementos, as cousas sobre todo doradas, brillantes, e elas son moi presumidas. Entonces, por exemplo, cando íbamos con elas a trasplantar o arroz, nos decían, pero como vamos a salir aquí con estas pintas? Pero non, o sea, non foi planificación para nada. Ademais, unha vez coñecimos as nosas 4 protagonistas, as entrevistas fixémolas como do tirón. Si que lles dimos tempo para que se arranxasen e tal, co pretexto de ter a festa, pois algunha delas tamén despois se iba para a festa, co cal pois iban todas guapas. Pero en xeral, se non as ves traballando, sempre van todas guapas. En relación que comentabas ao principio desa idea embrión da denuncia do machismo, tamén chama atención que durante toda a película non aparece ningún home, pero nin de fondo, ni paseando por aí atrás, ata a festa final non aparece. Están tan separados eses mundos ou foi deliberada esa proposta? Non, están separados, están moi separados. É verdade que en esa zona en concreto, en Casamance é a despensa de Senegal. É unha zona onde hubo un conflicto armado hasta fai relativamente pouco. Entonces, bueno, non funciona exactamente igual que o resto do país. Son unha etnia minoritaria en este caso, pero sí, os homes viven a súa vida paralela e as mulleres viven outra, o sea, en ese momento, xa te digo, como era festa, ademais, todos os homes, que por eso é que non hai ningún home nin nas calles, nin estaban de festa. O sea, eles estaban de festa todo o día, se levantaban pola mañán, iban a coller o viño de palma que beben ali, e as mulleres tiñan que seguir a súa jornada laboral, tanto fora da casa como dentro da casa, e despois se cambiaban e iban á festa. Pero xa te digo, en todos esos 10 días, os homes pois solos os vías na cantina, fora debaixo dos árboles, pois tomándose algo de risas e despois na festa. Moitas gracias, Andrea. Vamos a pasar agora
a terceira das curtas proxectadas, pechar as caixas, abrir caixas. Temos a Xavier Queipo, un dos protagonistas da película. Bueno, gustaríame que nos contase un pouco como surde o proxecto e onde ven esa conexión con Hugo Amoedo, que é o director da película. Bueno, Hugo Amoedo máis eu vivimos en Bruselas durante moitos anos. Eu máis, co meu compañeiro C, que está aquí, que formaba parte digamos, desa mudanza. Entón, Hugo chegara a Bruselas 6 ou 7 anos antes e empezar a facer algunhas curtametraxes, non? Entón, coñecímonos nunha asociación cultural que hai aí en Bruselas, que temos montados galegos, galegos e portugueses, que se chama Couto Misto, que facemos moitos actos culturais durante o ano. Entre eles, levamos 3 ou 4 veces as curtametraxes da Festival de Cannes de aquí a Bruselas, a lugar, o que facíamos non era alugar unha sala de exposición cine e pasar as curtas. Entón, bueno, pues tuvimos varios contactos, e entón el enterouse de que despois de 30 e pico de anos, 33 en concreto, eu ia a partir e me dixo, mira, e por que non facemos unha curta sobre a túa partida? E entón, pois, durante 2 meses, máis ou menos, estuvimos traballando, quedábamos todos os sábados pola mañán a pasarlle o guión e el revisalo, etcétera, non? E así surdiu o proxecto. Despois, supoño que el pensou que unha mudanza solamente, digamos, que quedaba como un pouco curta, e entón decidiu, que me parece perfecto, darlle unha volta e facer unha máis especular dos que saen e os que entran. De maneira que se vexa que nós, os galegos, cando saímos, seguimos saindo, regresamos, pero seguimos saindo, é unha especie de roda de nirvana infinita. Non sabemos cando vai a parar e cando nós imos ter oportunidades de vivir e facer a nosa vida no noso país sen necesidade de andar emigrando continuamente. Vale, cando comeza a curta, o primeiro que chama a atención é que está rodada en Super 8. Entonces, non sei se ti tamén como coautor da película, nos podes contar por que rodala en Super 8 cando está filmada na actualidade, e, sin embargo, pois ten ese aspecto como se foise unha mudanza que sucedeu fai 30 anos. Sí, se cadra é por darlle un aspecto de atemporalidade, de maneira que se ti ves as imaxes, se quitas un pouco os complementos, é dicir, os coches que hai e a estrutura da vila e tal, ou o supermercado no seu interior, se ves solamente as personaxes, a casa, os exteriores, podía ser unha curta dos anos 60, 70, 80, 90 do século pasado. Entón, probablemente iso que quería buscar Hugo, entendes? Utilizando un formato, digamos, anterior, digamos, no tempo, ou que agora non se usa moito. Claro, iso non quere decir necesariamente que a calidade da rodaxe, os planos, digamos, as secuencias, etcétera, perda con eso, pero sí, bueno, claro, a nitidez, sí, está claro que fai unha especie de atmósfera como un pouco cavernícola, non? Unha cousa así como se estuvieras dentro dunha cova ou algo así semellante, non? Desa idea de... Pero, bueno, creo que foi intencionado, para darlle unha certa temporalidade a esa rodaxe. E como te enfrentaches a escritura deses textos tanto estilísticamente como no contido, e despois como foi o traballo para desamblalo coas imaxes? Bueno, o traballo para ensamblarlo coas imaxes ten que ver coa velencia de Hugo para montar, cortar e ver. O sea, el sabía o guión antes, como se o actor fora el que vai coa cámara, non? Entón, el sabía o que tiña que gravar, porque estaba
digamos, no guión. Entón, el pois foi adaptando, digamos, as súas tomas ao texto que xa existía. Claro que o texto o fomos limando entre os dous moito tempo, 2 meses, pero bueno, 2 meses para unha curta ou para o texto dunha curta é bastante intenso, sobre todo se te reúnes todas as semanas e vas facendo. Entón, eu creo que en realidade isto lo que fixo foi traballar o guión comigo e depois todo era doado porque sabía que tomas tiña que facer. Se podía imaginar como era unha mudanza e entón e pois hai eses fíos conductores que aparecen como a famosa planta dentro do kettle, ¿no? Que bueno, que dan un toque como de continuidade e un pouco romántico se cadra ou estilístico de cadra para xuntar os dous guións. O sea, pero iso estás falando máis ben dende o punto de vista audiovisual, pero máis dende o teu punto de vista como escritor, como te afrontaches dende o minuto cero á escritura dese texto? Bueno, da mesma maneira que podes afrontar, por exemplo, convertir unha novela, o sea, a túa vida, no guión dun cómic. É dicir, eu tiña feito xa o guión dunha banda deseñada, entón traballas por columnas, vas poñendo a acción, o diálogo e a narrativa. A acción, a narrativa e diálogo. En este caso, o diálogo non se corresponde. Era todo unha voz en off. Entón, explicas un pouco as escenas que queres que sean reflexadas e explicas tamén cales son, digamos, o texto. Entón, combinas esas dúas cousas seguindo unha dinámica como dun storyboard, non? Ti tes varias columnas explicando un pouco as distintas características técnicas. Que claro, eu non son cineasta, pero Hugo sí, e entón Hugo colle ese material e o vai remodelando hasta facer o posible a base da grabación. Hai un componente moi presente na obra, ¿no? que a nostalgia, que está presente obviamente pois na vosa parte, pero tamén incluso na de Hugo. É unha ferramenta que podería ser moi tentadora para enfatizar esta nostalgia que xa se transmite igualmente na película, sería a música. Sin embargo, non recurrides a ela nin nas aquelas secuencias nas que non hai voz, ¿no? Hubo debate en torno a se había que utilizala, non? Hubo, sí, un certo, bueno, diría debate, un intercambio de opinións, ¿no? Porque ao final o que tomas decisións é o director, ¿no? Pero sí, nos propuxemos algún tipo de música. De feito, C que intervén na película, pois el fai música electrónica contemporánea, ¿no? Entón, se cadra e quedaría ben algo, pero é unha decisión que tomou Hugo de non por música. E en canto a nostalgia, creo que aquí o que hai unha nostalgia tamén positiva, é dicir, unha nostalgia non positiva, digamos, anticipativa. Nos estamos marchando e xa temos nostalgia do que deixamos atrás. Non nostalgia de Galicia necesariamente, sino nostalgia de Bruselas, del lugar que deixamos atrás. É dicir, a nostalgia é unha boa e unha mala compañeira, casi sempre mala compañeira, porque impide un pouco planificar o futuro e impide un pouco vivir o presente, se estás ancorado na nostalgia. Entón, sí, ten componentes de nostalgia, pero eu creo que é unha nostalgia en unha parte anticipativa, vamos a ter nostalgia, e en outra parte esperanzada, sobre todo na segunda parte, cando digo espero que Hugo faga isto, eso xa non é nostalgia, eso xa é planificación de futuro, digamos, partindo, é como se a palanca fora nostalgia, deixamos atrás todo isto, pero ahora vamos para adiante. Pois graciñas. Pasamos agora a cuarta das curtas proxectadas, segunda. Anita, gustaríame primeiro que nos contases un pouco por que facer unha película un retrato sobre Segunda e por que ese símil co Imperio Romano co que arranca a película. Bueno, en de que resulte incrible,
a idea de facer un proxecto sobre segunda non nace de min primeiro. A verdade é que naceu da editora da curta, tamén é socia da miña produtora. Coñeceu a segunda un día e dixo, wow, esta señora, de que vai? Bueno, a veces eu creo que temos personaxes, cousas que suceden arredor nós, que forman parte quizá da nosa vida, quizá non lle prestamos tanta atención porque están quizá nun contexto moito máis pois quizá costumbrista, por exemplo, unha señora de 80 anos do rural que eu vexo pois cada 3-4 veces a ano durante San Xoán, no Carnaval, no verán, e ás veces pois quizá non prestamos tanta atención bueno, nada, a verdade é que Rocío pois foi a que empuxou esta curta. Eu ao principio era un pouco reticente, quizá porque o contexto, tamén a temática está bastante alonxado do cine que eu fago regularmente, que máis de ficción, etcétera. Pero, bueno, a verdade é que falando con Segunda, queríamos facerlle unha especie de homenaxe. Ela deume toda a liberdade posible, xa vichedes na curta. Bueno, ao principio nace un pouco eso, desa idea de facer un homenaxe sobre Segunda. Eu sabía que eu quería facer un documental sobre ela, non sobre unha muller do rural, pois dunha aldea, etcétera, que emigraba. Esa non era a idea, é un documental sobre ela como personaxe, ela como persona, o que todo que ela viviu tamén. Cos seus acertos, quizá cos seus tamén errores, depende da perspectiva, pero era un documental sobre ela. Entón, pois un pouco investigando como podía facer ese homenaxe, eu tamén estaba facendo unha investigación, pois eso, quizá sobre o Imperio Romano e demais, porque me interesaba para facer outra historia. Bueno, desengranando un pouco esa figura de Segunda, bueno, xurdiu esa idea das virtudes, de como quizá pois veamos aos personaxes desde outras perspectivas, pois quizá pois de pilares como a familia, o traballo, o legado que deixamos. Bueno, xa que era sobre a miña familia, creo que era pois unha perspectiva interesante para tamén involucrar unha temática moito máis quizá do rural pequeniña e leválo quizá pois a unha perspectiva máis amplia. Vale. Dende o comezo da película, máis aló do protagonismo de ela, queda moi marcado por unha banda o ton de comedia que ten a curta e a aposta estilística que ten a curta, que ten unha estética pois, moi cuidada, moi elegante, que non busca o naturalismo, pero que dentro da proposta que faz, pois tampouco se fai artificiosa. Entón, gustaríame que nos falase un pouco como te planteaches tanto o ton de comedia como o tratamento estético da película. Bueno, partindo de que ela era a protagonista, ao final unha das partes máis interesantes de Segunda é a súa personalidade. Eu creo que unha muller pois, que é maior, pero ten unha personalidade desbordante, e unha vez que a coñeces, é o primeiro que te transmite directamente. Era moi importante ter o seu ton na película. Entón, tampouco podíamos enfocalo dende unha perspectiva pois, tristona, etcétera, porque ela non é así. Entón, é unha persona que sempre está rindo, unha persona que intenta pois, eso, estar todo el día contigo. Tiñamos que plasmar esa comedia no documental, aínda que podésemos falar de temáticas máis serias, como por exemplo pois, a migración, cando morreu o seu marido, etc. Entón, eu sempre plantexei o documental dende o principio case como unha peza de ficción. Eu sabía que tiña que gravar pois esos 3 bloques, porque xa había plantexado toda esa historia pois, relacionada co Imperio Romano e as virtudes. Entón, ao final, tratábase de encaixar un pouco pois esos bloques de o traballo, ela como persoa, ela coa súa familia, a través dunha serie de planos que xa viñamos preparados, pois, por exemplo, o que vemos que Segunda caen os pétalos, é unha referencia que saquei de Ben-Hur, que dirás ti, pois, unha muller do rural e Ben-Hur, pois sí, ven dai da referencia, a través desos planos xa marcados, con todo o material que gravamos de Segunda, pois iba construindo un pouquiño a historia. Por exemplo, eu sabía que quería facer cousas sobre como se sacou o carné de conducir, porque ao final unha muller desa idade con tantos carnes de conducir que eu non sabía nin que era posible, na forma da que ela o conta, pois, no coche, etc. Ao final incorporamos pois, esa naturalidade, quizáis, pois, cos planos que eu xa tiña preparados,
e logo, pois, ao final, a metade da maxia sucede en montaxe. Eu dedico moito tempo a postproducción e a montaxe, etc., para que ao final, pois, incluso coa música e todo, pois, quede ese paquete completo. Sí, te vai dicir que conseguir esa maxia foi un risco grande, pero que funcionou. Precisamente o último que mencionas era o que te quería comentar, que creo que é fundamental o papel da música. Entonces tamén quería que me comentaras un pouco como foi o abordamento da banda sonora da peli. Pois a música é dun compositor que se chama Luis Álvarez Cavado, que é un novo talento moi interesante, por certo. Bueno, eu falei con el, o primeiro que falamos xa é como, bueno, temos que facer música romana. E xa me mirou así como, bueno, música romana. Temos que darlle ese tono imperial, ese tono que se acerca un pouco á sátira, ás veces, pero sempre desde unha forma respetuosa, porque ao final en ningún momento estamos nos rindo de segunda, sino que estamos acompañando na forma que ela conta a historia. Temos que dotarlle, a través do ton da música, distintas temáticas á curta. Por exemplo, pois, cando fala da morte, cando fala dos seus pais, é unha música moito máis ceremonial, é unha música que nos presenta pois, algo importante. En cambio, cando vemos no mercado, queríamos emular un pouco pois, ese son que podía ter un mercado antigo, entón utilizou unha especie de flauta de estilo romano, etc., para amenizalo un pouco. Entón, sí que, incluso a pesar dos 3 bloques que ten a curta, na música hai moitos bloques máis. Sempre tentamos deixar ese silencio para que o espectador entendese tamén algunhas temáticas, por exemplo, cando ela deixa pasar os seus fillos, entendemos a seriedade da temática, pero bueno, sempre rompendo esos bloques, tentando acompañalos pois, con esa música para que tampouco fora unha sátira constante, sino que tuvera pois, esas pausas. É porque finalmente, ao rematar o terceiro bloque, rompes e pos imaxes reais de segunda. Bueno, a verdade é que claro, cando ao principio incluso eu inclinaba máis hacia a temática grega que romana, pero entón segunda dixome, eu vou de vacaciones a Roma. Eu dixen, bueno, entón xa ten que ser Roma. Ao final eu creo que a maxia de segunda un pouco sepárase da pantalla, porque ao final ela é así, ela é un pilar da nosa familia, é unha matriarca. Ao final eu creo que a imaxe, por exemplo, final na que estamos todos sentados, toda a miña familia, que prestouse xenerosamente a sair en pantalla e representar pois, esos discípulos. Ao final a figura de segunda é como unha figura de unión para todos, é como esa matriarca que quizás recoñecemos todos nas nosas familias. Bueno, tamén queríamos pois eso, finalizar un pouco con esa comedia, vela nos créditos e vela pois, a ela paseando por esas calles romanas que, como din ela, pois, non ten xeito, pois creo que era unha forma perfecta para finalizar pois, coa a súa figura de verdade. Pois graciñas. Vamos a ver, dar paso ahora ao público, pois quere preguntar. Alguén ten algunha pregunta ou algo que compartir connosco, sí? Hola, boas. Quería preguntarlle a directora do Corto de Senegal, ¿no? Que me chamou tamén a atención, o que chamou a atención a Manuel, o vestido das mulleres, ¿no? Que eran colorido, e eran todos diferentes, e parece que son xente moi sencilla, ¿no? Donde compran esos vestidos? Os fan elas? Porque é curioso porque, por exemplo, Hola, ahora. É curioso porque un dos talleres que están facendo ahora mismo na Asociación Calabucu precisamente é para enseñarlles a elas a coser, porque en Senegal, o sea, os que traballan e os que cosen e os que traballan fora da casa sin ser nas hortas, normalmente son os homes. Entonces ali os que cosen son os homes, hai sastres. Pero as mulleres, un dos talleres que se está implementando ali en esa zona precisamente é para enseñarles a coser. As telas nos mercados. Ti vas a calquer mercado de Senegal e está repleto de telas. Entonces elas compran as telas e as levan ao sastre e fanlle os traxes. Xa vos digo que, sobre todo no principio da curta, van todas cunhas faldas que son azuis e teñen como degradados. Eso é a vestimenta típica da etnia diola. Entón, como eran festas, e en ese caso era unha festa máis pequena todavía que era dentro da aldea, iban todas vestidas con ese traje típico, que é esa falda que utilizan, por exemplo, pois cando hai celebracións, cando hai bodas,
para facer todo este tipo de ritos. Gracias. Bueno, a imagen moi bonita, as imágenes moi bonitas, ¿no? Moitas gracias. Quería preguntarlle a Xavier, cando se dá unha mudanza deste tipo, que cargas tantas caixas, non pensas deixarías moitas cosas alá de onde ves, non? Ou é difícil seleccionar o que deixas ali? Depende moito o valor que ti lle deas a cada unha das cousas. Polo menos no noso caso, é dicir, se ti tes 2000 vinilos e 3000 libros ou algo, ou ao revés, ou viceversa, cada un deles non levas ali 15 días, levas 30 e pico de anos, é dicir, e te marchas cando tes 66, a metade da vida pasaches ali. A metade da vida, digamos, máis plena, porque a vida plena en realidade, digamos que empeza aos 30 anos, é dicir, cando un xa é maduro bastante para tomar as súas decisións, etc. E cando un aínda está coa forza física suficiente como para física e intelectual para afrontar aventuras, non? Aventuras aínda que sean migratorias. Entón, depende moito da importancia que lle deas, porque a mellor aínda non chegou a edade, que é a edade final, que normalmente todos temos, que é the age of detachment, a edade de irse desprendendo das cousas, cando lle vas regalando cousas aos netos, ou aos fillos, ou aos amigos, ou hai algunhas que di, bueno, isto, como nunha das curtas, salía isto para queimar e tal, é dicir, te vas desprendendo das cousas, pero entre tanto forman parte integral da túa vida, sobre todo se as asocias a algo, é dicir, non é un produto que eu a mellor algunha silla de Ikea non lle tiña moita lei, pero a mellor un libro que eu sabía que mercara aquel día naquel mercado de segunda man en Xeorxia ou en Milán ou en non sei onde, pois lle tiña moita lei e sigo tendo, e entón o gardo comigo pois para que me arroupe, para que me axude. Decía Humberto Eco que un pode, que na construción das bibliotecas, por exemplo, persoais, un pode ter a pregunta máis tonta que un lle pode facer é e ten aí 6.000 libros, leunos todos? Non é necesario lelos todos, é telos ao alcance o importante, que un día pois resulta que vas a viaxar ás Illas Azores e entón fantástico que teñas ali unha botánica ou unha historia dos Illas dos Azores, que mercaches tal ou tal día e que ainda te lembras do día que mercaches, que non necesitaches durante moito tempo, pero que agora sí, porque ahora vas ir a aquel sitio. Ou que nunca fuches a Polonia, pero tes unha historia de Polonia e un día lees e entón, pois, cando vais a Polonia vas a ter, en principio, xa de que falar coa xente, e segundo, vas a sentir outro tipo de relación con esas. É unha cosa moi persoal, depende moito do attachment, do cariño que lle tens a cada un dos obxectos e da relación que teñas establecido con el. E xa para rematar, porque son de falar demorado, isto decir, pois que claro, iso é unha cosa moi personal, que os obxectos te acompañan e que, bueno, pois acumular obxectos non é necesariamente negativo. Solamente para o peto, porque tes que almacenalos. Vale, gracias. Perdón. E acabo xa, non quero encordiar máis. A Anita, que me chamou a atención a última escena da cortametraxe, que parecía a última cena. E o feito de que botara así o viño é unha sarra como de plata ou algo así, eso tiña un significado especial? Que era así que era un homenaxe que lle facían á señora. Sí, a verdade é que queríamos facer unha escena final que fora un pouco unha homenaxe, xa que, como falaba antes, pois, por exemplo, eu vexo a segunda sempre en celebracións. Eu creo que estas matriarcas familiares sempre son as que nos reúnen a todos nos días especiales, que consiguen que pois, veñamos todos de outras cidades, demais, de novos povos para celebrar, e queríamos facer un pouco esa escenificación de Última Cea, que é un pouco o legado de segunda, xa que
están os seus fillos, os seus netos e todos os familiares, e despois tamén facer un pouco esa escenificación da cea, porque, bueno, é un homenaxe a esas celebracións que fai sempre na súa casa. Sí, sí. Bueno, primeiro, sí, o dos recordos, eu non estaba, non estuve, bueno, en Bruselas estuve de viaxe, pero sí que é difícil facer unha selección, non? Ainda que te cambies aquí de unha casa a outra casa, é difícil, a mí resulta moi difícil, pero bueno, arramblo con todo e todo me den recordos e, bueno, o único problema é o espacio, despois onde metes todo, mi madre querida. Bueno, moi atractiva a historia. Creo que as tres, para mí resultaron as tres arribas, pero a de África, pois, respecto ás vestimentas, tampouco visten así todas. Eu estuve en Ghana e o visten máis as que máis poden, como en todos os lados, pero é verdade, o dos mercados, a cantidad de telas que hai, no? E ese colorido que é tan atractivo, no? E tamén marca o que a min resultoume que non sei se o obxectivo que dicías do bueno, de vivir dunha forma, elas de alguna forma de alguna forma non, dino clarísimo, a independencia económica, falan da independencia económica, falan dos traballos, non? E tamén dos grupos de amistades. É dicir, eu creo que as mulleres, eu quero entenderme tamén cos homes, pero hai aspectos que os homes, por lo que sea, non? Teñen aspectos que se entenden mellor, homes con homes e mulleres con mulleres, pero eso tamén se dá. E unha cousa que me chamou a atención que foi a da parapléxica, a da que iba na silla, non? É dicir que tamén se sentía rechazada, que eso tamén pode pasar aquí, aínda que teñamos xogos paralímpicos. Sí, pero é curioso porque a que se sente rechazada é a máis libre de todas. Claro, realmente. Seguramente a dificultad. Sí, o das vestimentas, polo que vos dicía antes, realmente nós na comunidade que estuvemos era como unha burbuxa, me refiero a que elas, dentro de todas as carencias que teñen, ali viven ben, porque, como vos digo, a Casamans é a despensa de Senegal, é unha zona próspera, non é unha zona árida, non teñen... Poden vivir perfectamente do que cultivan. Entonces, claro, era a nosa primeira viaxe a África e a sensación ou o que ti te podes esperar que vas a topar ali non o topamos. Foi como todo o contrario, en moitos aspectos, en outros non. Estamos falando dunha comunidade que conviven musulmáns e cristianos, pero que ali a xente ten mulleres dependendo de cantos cartos teñas. Algo que me marcou moito a hora de montar a peza e de darlle todas as voltas que lle din á construción do guión coas miñas compañeiras foi no seminario. Hubo un profesional de radio que non ten nada que ver co ámbito que eu me dedico, que me dixo falando que para ele a súa máxima cando viaxaba a outro lugar era que se el podía axudar a xente que estaba ali, estupendo, pa diante, axuda. Pero se non, polo menos que a túa viaxe, a túa estancia ali non entorpezca a vida da xente. Entonces eu esta peza fixena para elas. As miñas compañeras estuveron de acordo en cando empezamos a pensar no guión e na montaxe en facela para elas. Eu o que pensaba cando facía esta peza, cando a montaba na casa, era que van a ver elas cando proxecten. E tiña comentarios delas moito máis explícitos falando de estos temas, pero para qué? O sea, para poder crearlles a elas un conflicto sen tampouco ter opción de cambiar nada. Entonces creo que sin ter que verbalizalo, a miña linguaxe son as imaxes, creo que as imaxes falan por si solas. Bueno, creo que invita a reflexión. Bueno, un pouco quería dicir da seguinte, ¿no? Da segunda, sendo segunda. Bueno, a mí unha cousa que me chegou foi a dos, cando ela expresa o deixar os fillos, ¿no? Porque eu recordo de escoitarlle só máis mulleres e homes, sobre as mulleres, ¿no? Na tema de migración. E creo que
A ver, un formato pareceme diferente, son mostras diferentes, pero a min ese pareceme de valorar de cara a unha clase, por exemplo. Todos poden ir a unha clase, ¿no? Pero valorando o que herdamos, pareceme que é importante que se fale das emocións, vaya, no pensar, no sentir. Bueno, moitas grazas polo comentario. Sí, bueno, incluso eu creo que segunda, cando comezamos a gravar o documental, como ten esa personalidade, unha persoa, pois, por exemplo, moi orgullosa, ela sempre expresa: eu non cambiaría nada, eu faría sempre o mesmo. E a medida que estivemos grabando con ela, que vas afondando, ela, por exemplo, sempre continúa dicindo que ela non valía para a terriña, ela quería viaxar, ela quería salir, casou para salir dali, ter outra vida, pero ao final creo que todos, pues, evidentemente temos esas cicatrices, algo como, por exemplo, eso, ter que deixar os teus fillos atrás, porque ti tes que ir a Alemanha e traballar 17 horas o día de 24, e levantar ás 5 ou 6 da mañá todos os días. Ao final, evidentemente, eso deixa unhas feridas que quizá, pues, esa xeración todavía non sabe a veces como abrirse sobre elo. E, bueno, creo que é importante, pues, que, aínda que ela non se arrepinta de ir a Alemanha e facer o que fixo, evidentemente sí que esas feridas seguen abertas, porque o tempo cos teus fillos, por exemplo, pues, non o vas a recuperar nunca, e tamén pensas nas feridas que os seus fillos tamén terán por iso. E os teñen, sí, evidentemente. Así que, bueno, sí que a pesar de eso do traballo e demais, temos que ser conscientes, pues, de que esas feridas quizá, pues, non se curen no futuro. É importante falar diso. Pois, graciñas Xavier, Andrea, Anita, pola vosa participación, por chegarvos ata o web. Graciñas tamén a vos por participar do coloquio e acompañalos. E nada, vos convido a continuar vindo as sesións de proxección e os coloquios durante toda a semana. Graciñas por todo e boas noites.